polo que entendín, esa sociedade vai ter maioría privada. Quería que especificase un pouco que porcentaxe e como pode ser ese mecanismo para asegurar o control da Xunta. Grazas. Ben, nos o que imos a facer nas próximas semanas é precisamente promover unha manifestación de interese para abrir o eido público-privado precisamente as empresas que poden estar interesadas e, polo tanto, a partir de aí tomar unha decisión sobre os diferentes porcentaxes de participación. Si a decisión é que sexa unha sociedade que teña maioría privada e, polo tanto, nese contexto, a Xunta de Galicia terá unha participación que abrirase tamén a outras administracións no eido local e, polo tanto, dende ese punto de vista, as diferentes administracións en Galicia poderán participar tamén nesta sociedade. E, a partir de aí, a Xunta de Galicia o que sí se vai a reservar é a capacidade para que esta sociedade solo desenvolva aqueles intereses que teñan un interese para Galicia e, polo tanto, garantir co seu voto, neste caso un voto cualificado, que solo eses proxectos de interese xeral para Galicia sexan os que se promovan por parte desa sociedade.